O Ateneo de Santiago de Compostela comprácese en celebrar hoxe o Día da Arte Galega, das Artes Galegas, que tivo lugar o sábado pasado, día 1, pero nós aquí facemos as cousas dos grupos. Temos para falarnos de Maruja Mallo, que foi a artista elexida para homenaxear este ano. A José Carlos López Bernardes, que é licenciado en Historia da Arte, crítico literario e artístico. Exerce a crítica nos cadernos de cultura do Faro de Vigo semanalmente. Vai nos falar sobre Maruja Mallo, a pintura da nova muller. Un título ben elocuente, na que a través dele dará un repaso á vida e obra de Maruja Mallo, unha das nosas pintoras, senón que máis universal. Carlos López Bernardes é un bello amigo meu, ao que agrada facer presentación e que ten unha ampla trayectoria no campo da arte, ainda que ele exerce como profesor de instituto. Pero ten realizado traduccións, edicións de obras, varios ensayos, tanto en catálogo como en libro. Deles son dignos de relevancia de 4 a 4 de Manuel Antonio, Eduardo Blandamor, sempre en Aurea, Rafael Dieste, Heterodoxia e Pasión Creadora, Breve Historia da Arte Galega, Diáspora, 10 artistas galegos no exilio latinoamericano, Eduardo 2005, e esta corresponde unha mostra de arte, unha mostra de arte de varios artistas exiliados. Tamén ten ensaios sobre Lorenzo Varela, a vida e a obra de José María Álvarez Velázquez, Faces do País, o retrato en Galicia, outra mostra na que influe un estudo dentro do catálogo. Manuel Torneiro, o idilio da diáspora, é un pintor que sabía o que facía, achegas a obra pictórica de Luis Egual. Como ven, céntrase en artistas que xiran alrededor de Maruja Mallo, ou que están no seu entorno, o sea, gran parte dos renovadores. Pero, quizá máis importante que eso, sexa que comisariou unha serie de exposicións na que compre resaltar de Vigo a Bos Aires, unha mostra de Laxeiro, a pintura galega de posguerra, Faces do País, o retrato en Galicia, 1990 a 1950, e, de novo, a exposición Diáspora, na que hai libro e da que el traballou con obras de Maruja Mallo e outros artistas galegos exiliados. O fermoso do país, Quiñones de León, e tamén poden visitar, se non o fixeron xa, unha mostra que hai neste mesmo edificio sobre Cordoeira, que tamén
comisariada por Carlos López Bernal. Bueno, eu só teño que agradecerle a Carlos a súa presencia aquí, por xa desde un primeiro momento atendeu o noso convite moi gustosamente, desde o Ateneo estamos moi agradecidos e xa llegou a ceder a palabra, non sen antes agradecer a presencia de todos vostedes. Moitas gracias. Manifestar un agradecimiento a Ateneo por este convite que foi para mí moi grato, e por outro lado tamén manifestar un agradecimiento a Eulogio por as súas palabras e por reencontrarme con él despois de unha bella relación de amizade e mesmo de colaboración no ámbito do asociacionismo cultural de asociación de escritores en lingua galega en un período de moito traballo, pero moi estimulante tamén, que compartimos xa hai algúns anos, xa pasou algún tempo dese período, xa choveu, sí, pero que foi, bueno, que para mí é unha parte moi importante tamén na minha experiencia desde o punto de vista de traballo cultural. Ben, pasando xa ao núcleo que imos falar, quizás justificar un pouco o título, que é o título de un libro meu que dediquei a Maruja Mallo hai 25 ou 6 anos, titula así, Maruja Mallo, a pintura da nova muller. Este cadro que está detrás creo que pode justificar xa esa idea de como ela representa a muller e que se sai do convencional desde a perspectiva de que estamos falando de unha artista que nace en 1902 e que, polo tanto, se move nun mundo no que o feminino é fundamentalmente desde a perspectiva da maioría dos artistas da vanguardia histórica internacional, falo, non nos falar desde un ámbito nada local en ningún momento aquí, está bastante cosificada e situada en segundo plano, a visión da muller como modelo, obxecto de representación e pouco axente activo, en xeral nas artes, incluída nos momentos de vanguardia. Só que pensar o papel que pode ter a muller nunha obra dun artista referencial de vanguardia como pode ser Picasso, por exemplo, para ver iso. No caso de Maruja Mallo, pola contra, é unha artista que, como veremos, sitúa o mundo feminina en primeira persoa e en activo, en primeiro plano. Este cadro que está aquí, que é da etapa xa de exilio de la América, que é coñecido co nome de la Argentina, que creo que é propia de Madonna, por certo. Que é significativo que sea propiedade de Madonna, me parece, para o que estamos falando. Esta representa un tipo de modelo que se sabe, de muller que se sabe absolutamente de esa convención. Ben, pero comenzamos a historia. Seguirei un pouco en paralelo a súa trayectoria persoal, pero non incidirei moito en moitos aspectos que estes días saen moito nos medios de comunicación e que son relevantes para entender a figura dela, pero que a veces poden escurecer un pouco a percepción do grande artista que é Maruja Mallo, que é a idea da transgresora, a idea da muller especial, a que se contan moitas anécdotas que están moi ben e que houve algunhas delas referencias tamén en alguna ocasión, pero que ás veces poden deixar en segundo plano o importante dun artista como Maruja Mallo, que é a súa obra tamén, é dicir, a súa obra e ese papel que desde o feminino asume, pero como artista, non simplemente como algo que pode resultar puramente anecdótico. E, polo tanto, estudaremos, seguirei a súa trayectoria, non absoluta, sería imposible, sino en momentos decisivos da súa trayectoria artística, na que eu creo que ten máis sustancia a súa obra, que é moito tempo, non toda a súa vida, pero bastantes décadas, nos que ten unha obra moi relevante e que iremos vendo. E compre situala tamén de entrada, é dicir, Maruja Mallo naceu en Galicia, como é ben coñecido, naceu en Viveiro, non viviu prácticamente en Viveiro, estivo poucos meses, estivo coa súa familia numerosa en varias localidades galegas e o seu pai era madrileño, a súa nai era de Vigo
O pai traballaba en Alfándega, era funcionario do Estado, desplazas a distintos lugares onde hai Alfándega, entre eles Viveiro, pero tamén Tui, por exemplo, en Galicia. Pero ela vai residir parte da súa infancia, o que era habitual en familias moi numerosas nesta época, en Corcubión, onde pasa parte da súa infancia importante. É dicir, a primeira memoria visual de Manuja Mallo é Corcubión. Non é Viveiro, tampouco Tui, por onde pasou, senón é Corcubión varios anos. Vindo cos tíos, irmáns da nai, de Vigo, pero que tiñan intereses, creo que no mundo da construcción naval ou da conserva, non recordo exactamente, pero eran comerciantes, e que se instalan en Corcubión. Ela vai vivir ata os 11 ou 12 anos con estes tíos, e logo reincorpórase ao núcleo familiar, a familia numerosa que está en Asturias, e a partir de aí vivirá cos seus pais e cos seus irmáns. Son 11 irmáns, creo. Por lo tanto, hai unha vinculación galega, sí, de formación dela, e unha memoria infantil de Galicia, unha vinculación que ela logo manterá por medio das bolsas que solicita a Diputación de Lugo, porque nace na provincia de Lugo, que lle concederán varios anos durante a etapa de estudos dela na Academia das Artes. Pero os pais están en Madrid, entre outras cousas, para facilitar os estudos dos seus fillos e a formación da familia que, bueno, que goza dunha situación non pobre, pero que tamén ten moitos fillos que criar, muitísimos fillos que criar. Ese é un punto familiar, non vou entrar xa moito máis nesses detalles. Entón vemos a Manuja Mallo en Madrid e formándose na Academia de Belas Artes, nun medio no que hai apenas ninguna muller, e no que non hai ninguna muller sola, que vai ali, van acompañadas do servizo doméstico, no maior caso, xa mulleres feitas, non? É dicir, ela é, en ese sentido, non muller que tamén rompe con esas convencións. Estudia no curso de Salvador Dalí, que non acaba os estudos, ela sí, Salvador Dalí acaba expulsado da Academia de las Artes. Este é un xoname de Manuja Mallo, que temos aí unha tinta de Salvador Dalí, no que se ve a Salvador Dalí con Manuja Mallo, na esquina, estas figuras que aparecen aí son Dalí e Manuja Mallo, nas saídas nocturnas de estudantes, saídas que eran absolutamente escandalosas nunha muller, que iso é xa moi coñecido, nunha moza de boa familia en 1923, 22, nesa época. É dicir, estes debuxos de Salvador Dalí son relevantes para entender tamén a posición estética da que imos partir, porque eles teñen un ensino académico, Manuja Mallo tamén, e aí agora se conservan algúns no Museo de Lugo, que ela pasa a Diputación de Lugo compensando as axudas económicas que solicita, que son ainda de corte bastante académico, que responden a esta etapa de formación, un ambiente con profesores de certa solidez, pero que son moi conservadores, obviamente. Pero rapidamente, eles, este núcleo, no que está Salvador Dalí tamén, teñen información distinta do que se pasa e admiran a vanguarda de país, fundamentalmente, pero teñen contacto con ese mundo, sobre todo polas revistas, porque en Madrid non hai exposicións de vanguarda, ainda que houve unha episódica exposición cubista no ano 15, apenas hai coñecemento do ambiente moderno. Madrid non é unha cidade moi moderna, en 1921-22, desde o punto de vista das artes plásticas. E coñeceno a través de revistas, sobre todo unha revista moi coñecida que se chamaba Valori Plastici, unha revista italiana, que influe e que les teñen e que ven, e tamén algunhas revistas ultraístas, revistas, a propia revista Comunista Alfaro, por exemplo, que está documentada, por exemplo, nas coleccións de Dalí, que aparece nesa época, a revista Comunista, que é unha revista vanguardista, unha revista internacional, unha revista propiamente de corte nin exclusivamente galego, nin siquiera por as súas colaboracións, pero que se mueve nese ambiente modernizador, digamos, estéticamente. Este é o produxo de Dalí, no que aparece tamén Manuja Mallo como outra figura. Móvense con un pintor de máis idade, moderno, que se chamaba Rafael Barradas, que era uruguayo, que é un pintor moi interesante, que colabora tamén con Alfaro, na revista galega, e que sae con eles, pero que ten 10 anos máis, así que estes rapaces, non? Estamos nesa época.
nese ambiente. Este é do ano 23, aí como, non? Salvador Dalí, ano 23. Ese tipo de dibuixos. Ben, o ambiente de que eles se moven, un ambiente que intenta enlazar coa modernidade. Pero que modernidade é a que chega nos anos 20 a Madrid? A modernidade que chega nos anos 20 é a da resaca do cubismo, e da resaca da Primeira Guerra Mundial, que xa non é a vanguarda cubista nin futurista que se coñece nos manuais de arte, que é dos anos 10, 9, 11, 12, non? Sino que ao que en Francia denominaron volta a orde, que é unha figuración renovada, pero que está pasada, peneirada, digamos, por esa influencia das vanguardas, sobre todo cubistas, pero que é figurativa. E que é a que comeza a dominar nos anos 20, despois do auxe dos movimentos como o cubismo en Francia ou o expresionismo en Alemanha, e que é denominado por algúns críticos na época mesmo, en linguaxe dese momento, nos anos 20, como volta a orde. Aquí, obviamente, no contexto que se move Manuel Ramallo, falar de volta a orde non houbera desorde. Antes, non? É unha convención falar de volta a orde porque non hai volta de ninguna desorde previa, non? Pero, en todo caso, entendamos, é o que se chama de outra maneira, máis xenérica figuración de entreguerras en Europa, que ten dos movimentos moi importantes, un alemán, que eles coñecen tamén indirectamente, pero veremos como, que é a chamada Neue Sachlichkeit, traducido a nova objetividade, e outro é o movimento italiano que está vinculado a esa revista, o Dolin Plastici, que é un movimento do que se chama Novecento, que é a procura desa modernidade figurativa que logo asimilará ao fascismo en Italia. Pintura de Mario Sironi e de outros artistas moi interesantes que nos coñecen por medio destas revistas. Ese é o contexto, unha figuración moderna, digamos, e aí estará o contexto. Todos manexan isto que teño aquí, este libro, de un crítico alemán que se chama Frank Roth, que traduce a Revista Occidente. Veremos que a primeira grande exposición de Manu Ramallo vai ser na sala da Revista Occidente, con digamos que mecenado ou a protección de Ortega y Gasset, ni máis ni menos. Pero é que en ese momento a Revista Occidente publica este libro, a traducción do alemán ao español deste libro de Frank Roth, que se chama Realismo Máxico post-expresionismo, no que se reivindica esa nova figuración europea, da nova objetividade e dos italianos, que están moi representados nas láminas en branco e negro deste libro, e que están moi representados no ensayo. No que tamén aparece Picasso, o Picasso que volve ao clasicismo, aparecen outros artistas de outros lugares, pero sobre todo italianos, franceses, alemáns e italianos, e algún francés tamén, no que se move Picasso, que a efectos do que estamos en artista francés, está neste momento, no contexto no que se move, e así aparece. E algún pintor, mesmo aparece algún pintor español, aparece Togores, que vende en París, e que é un pintor catalán, que logo pasou a ser bastante esquecido, pero que na época é un pintor influente no ambiente desta corrente. O deseño do libro original que vemos aí, por lo tanto, esta publicación vai influir moito neles, e vai influir tamén en Galicia, eso sería outra cuestión, porque o leen prácticamente todos os artistas galegos do momento renovador, leen este libro. Es decir, está documentado, se ven, por exemplo, referencias de Dieste, de Corneiro, aparece este libro, Basile, etc. E aparece a referencia ao libro de Frank Roth. Con posterioridade, estamos falando do momento que sai, ano 27 ou así. Manu Ramallo rompe radicalmente cando un ve os cadros que se conservan, que se poden ver en museos da época máis académica dela, vemos que de repente encontramos unha figuración completamente distinta que conecta con esa modernidade, tanto na maneira que procede dese tipo de estética da figuración de entreguerras en Europa, como tamén, obviamente, na maneira de representarlo como muller, que nos interesa tamén, porque ela presenta as mulleres activas, en primeiro plano, esa nova muller que aparece nos anos 20, despois da Primeira Guerra Mundial, que usa roupa máis cómoda, que é máis libre, que fai deporte, que intenta tomar un
unha posición activa na sociedade. Iso aparece moi ben na pintura dela. Este cadro está desaparecido. Este cadro que nos representa a unha de súas amigas. Parece, Monchanelli. Pero, ou este cadro, moi interesante, que si se conserva que está en Galicia, además. Ben, é dicir, é unha figuración que recolle ese legado moderno pero conecta con ese tipo de representacións que aparecen. Podíamos verlo e podíamos ver pinceladas que nos deben a pensar no contexto en que estamos, noutros lugares. Por un lado, este cadro pintado nas Canarias, cando vai visitar o seu pai, no 97, e que expuxo na exposición primeira importante dela, porque ela expuxo primeiro en Asturias, pero a primeira exposición importante dela, que era a revista Occidente, está este cadro xa, como están as verbenas, que logo veremos. Nesta exposición, este cadro chama moito a atención, e nas Canarias, que o ven tamén a críticos canarios, e nas Canarias vai a un momento moderno moi interesante, e unha revista moi interesante, un grande crítico de Eduardo Westendal, que vai haber un momento importante e as Canarias van chamar moita atención, por exemplo, dos surrealistas que van visitar nas Canarias, por exemplo, André Breton. É dicir, non é un sitio que estea, ainda que aquí non se sabe moi ben, non é un sitio alleo á modernidade, ni moito menos. Este cadro presentanos ese tipo de muller activa que decía, pero por outro lado tamén nos pode recordar cousas. Podemos ver a memoria certa pintura etnicista ao estilo do muralismo mexicano, por exemplo, contemporáneo. Podemos recordar cousas da época, que obviamente non son citas directas, nin influencias, pero sí son un pouco do ambiente no que se move esa figuración de entreguerras tanto en Europa como en América. Entendido? Evidentemente non estivera en América nesta época, nin vira ninguna obra de Diego Rivera, nin nada parecido. Pero sí, ao mellor hai unhas sintonías que están no ambiente, que ao mellor tamén están en algunhas revistas, están un pouco nese espírito. Pero en todo caso, esa decidida monumentalidade que teñen as súas figuras xa aparece aquí, que logo veremos moi ben nos anos 30, na obra dela. Ese afán muralístico sen ser en mural destas obras. Que o teñen. Pero o que si hai esa posición activa da muller que decía que justificaba da nova muller que enlaza con este tipo de situación. Aquí puse un exemplo de Tarsila Amaral na procura dese etnicismo que é ambiental e que está noutros contextos culturais, por exemplo en América, obviamente con distinto tipo de pintura. Que pasa? Que no caso de Tarsila Amaral tamén se forma en París, en Europa, en un ambiente cubista, ainda que logo ela vai crear o seu estilo persoal. Ben, e aquí volvemos ás influencias de partida do ambiente europeo en que estamos, e ao libro de Frank Roth. Este cadro de un pintor alemán que se chama Speyer, ou así, pintor moi de moda naquele momento, moi citado, e agora moi pouco coñecido, está reproducido no libro de Frank Roth. En cadro de 1922 de verbena. É dicir, o mundo das verbenas está de moda, esa captación popular pola vanguardia, e iso vai nos facer ela no Madrid dos anos 20, finais. Pero tamén está no contexto europeo, como vemos. E este cadro exactamente está reproducido en branco e negro no libro de Frank Roth, que ela coñece. Está un pouco no ambiente, tamén en filmes que se fan nesa época de carácter experimental, no que aparece o dinamismo moderno e a veces o dinamismo de Carrusel, con planos fragmentados e con montaxes experimentales. É dicir, ese tipo de ambiente, por lo tanto, está na pintura europea que ela coñece indirectamente, é dicir, coñece como coñece Salvador Dalí ou outros artistas, sobre todo por as revistas e as publicacións. Isto é o que fai Maruja Mario nese momento, as famosas verbenas, que está nesa primeira grande exposición que fai na revista Occidente. Pero aí vemos a singularidade do retratamento feminino que decíamos antes, que esas mulleres en primeiro plano, decididas, dinámicas, que deixan atrás esa escuridade de gardas civis e de cousas máis técnicas, non? De fantoches, usando unha palabra típica de festa da época, é dicir, de espectáculos teatrais populares.
é dicir, de cabezudos, de xigantes, non? Pero que son un pouco escuros, un pouco tétricos, non? É dicir, España negra, que está un pouco aí. Que logo veremos como aparece a España negra na segunda exposición dela, e que ten que ver tamén co contexto no que se moven os amigos dela. Non quería insistir moito eso, porque me parece que en vez de falar dela, hai que falar de Dalí ou de Alberti. Prefiro falar dela. Pero, bueno, tenemos en algún momento que facer referencia ao contexto no que ela está. Pero, entón, ese tipo de obras que teñen novamente esa vontade de mural que aparecen así de maneira moi rotunda, xa é a linguaxe dela e a posición a respecto tamén do feminino que ela ten. Ben, isto non é dela. Isto é de outro pintor galego, de Arturo Souto, é unha ilustración de Arturo Souto. Pero vemos como ese mundo está nese momento, son dos mesmos anos. E tamén estaba no cadro alemán, non? É dicir, e isto tampouco é dela, e é de outro pintor galego, Obra destruída, de Suárez Cobo. E tamén os temas estes de verbena. E tamén con esa linguaxe da nova objetividade, esa figuración de entreguerras. Este cadro está destruído. Suárez Cobo sería outra historia, destruiu todos estes cadros porque se deprimiu despois de expor aquí. E que non lle fixesen nin caso dicindo que era un tipo raro. Nunca máis pintou nada interesante comparado con este tipo de obras que están todas destruídas. Se conservan 3 ou 4 en fotografías. Infelizmente. Pero, poños aquí para ver un pouco que hai un contexto dese tipo de estética, un contexto que ten que ver con ese contexto europeo. Ben, esta é unha obra moi coñecida que está no Museo de Lugo, que do ano 29, creo, e que é feita para unha propaganda, para unha publicación publicitaria turística da Deputación. Ela, como era voceira da Deputación, fai este tipo de obra. Pero aquí vemos cousas que teñen que ver con esa modernidade e como é captada nese momento. É dicir, e con ese fragmentarismo que aparece aí, non? Esa por en relevo, porque o tema exixe elementos populares de Lugo, que son festivos, ou que son representativos desde a Lonza de Sargadelos, a muralla de Lugo, o Cristo, e algúns están referenciados aí, o Colexio do Cardeal, etc. Pero aparecen tamén fragmentados elementos de modernidade que teñen que ver coa estética da figuración de entreguerras europea. E neste caso, ademais, son moi parecidos a un movimento que hai en Italia que se chama aeropintura, que é unha derivación do futurismo seródio, futurismo xa moi avanzado, a final dos anos 20, como que aparecen contrapicados con escenas modernas. E ese tipo de construccións que están ao fondo lembran as construccións do Novecento e da vanguardia italiana dos anos 20 e 30. Están ao fondo, detrás da torre Eiffel que está aí, e esas aeroplanos que aparecen aí, eses bólidos, non? Unidos á torta de Monforte, por certo. No texto, torta de Monforte e uns bólidos de carreiras da época, non? Aparecen. É dicir, combinas estes dous elementos perfectamente, non? Claro, sin ninguna dificultad, é dicir, para incorporar o aspecto que ten que tiñas para un sentido publicitario, de obra de carácter publicitario, pero sen renunciar a súa estética en ningún momento. E tampouco renuncia a esa figura feminina que camiña soa en bañador, que aparece en outras obras dela, como na bicicleta, non? Está en bañador, na bicicleta, bien, pose. Sobre todo recoñecéndose a unha moza dos anos 20, que podía ser unha amiga dela, en concreto, non? É dicir, unha certo atrevimento. Pero, é dicir, vemos aí como esa figuración dela está feita en claves que teñen un enorme éxito no momento, e unha exposición dela, e fai dela unha figura referencial, non unha figura marginada. É dicir, pode haber receos con ela, que se o tratado dali mellor ou peor, ou que se lle caía mal ou ben o muñuelo, que insulta ou non sei que tal, pero porque era muller, sí, todo eso está, é verdade. Pero tamén é verdade que tivo unha exposición que o colocou en primeiro plano. É dicir, e que foi moi relevante, que non foi simplemente que non lle fixeron nin caso, non. O pasou a ser unha figura de referencia.
De feito, logo sería nas exposicións dos ibéricos, cando chega a República e fan exposicións colectivas que a República, o goberno republicano leva a Europa, por exemplo, a Berlín, ela está nesas exposicións. E a Dinamarca tamén vai a outra exposición e ela tamén está nesa exposición. É dicir, cos grandes artistas que queren representar o momento republicano. Non está desaparecido, está presente. Noutras exposicións importantes colectivas está nos anos 30. Ben, isto é de Quirico, para recordar ese tipo de fondos que aparecen no caso anterior, que aparecían aquí, non? Este tipo de construccións que aparece non ten outra finalidade, senón a linguaxe dese momento. Ben, un cadro moi curioso e moi interesante dese momento, que representa moi ben tanto no aspecto formal que xa comentei, pois contrapicado con eses obxectos, pero tamén desde o punto de vista do tratamento temático e desde a posición da artista muller. Isto pode ser entendido simplemente como unha natureza morta, que o é. É dicir, é unha evolución dun xénero que ten 200 e pico anos, ou 300, nesa altura, non? A natureza morta como tal aparece a final do século XVI como xénero independente. Ben, pero é unha natureza morta. Eu leo-a como unha natureza morta da modernidade. Porque que representa ela aí? Representa unha raqueta, que é a raqueta de unha amiga tenista, como, o sea, son elas, as mulleres activas, é dicir, son os seus obxectos. Representa esa nova visión, ata mesmo representado por medio de obxectos e ademais con un sentido moi positivo, o sea, podemos ler como unha natureza morta pero moi viva, non? É dicir, esa idea e logo é plasmada con unha linguaxe moi parecida ao cadro de Lugo, como se ve, a maneira de representarla, non? Ese aeroplano de novo, que parece que eu creo que ela adopta desde nunca o vi escrito, a verdade é que eu creo que procede desa influencia da aeropintura italiana, dese tipo de pintura, dese avanzado futurismo. Pero, en todo caso, é interesante ver como, desde o punto de vista do que significa, do que quere representar, é tamén moi interesante, porque representa esa muller que logo será destruída por franquismo, totalmente. É dicir, esa barrida, non? Esa maneira de... Por lo tanto, representa iso. Ben. Tamén representa este tipo de obras que teñen que ver co contexto europeo. A representación deses manequíns, desas figuras de robots, desas figuras que parece que proceden de Metrópolis, ou unha película desas de Friedland, que teñen que ver tamén con ese ambiente, de final dos 20 e comezo dos 30 en Europa, e que teñen que ver coa pintura que se fai en Alemanha, e que ten esa tensión da representación do obxecto, que non é humano, que é un maniquín, que é un escaparate, que é unha vitrina, que é ambiguo, como aparece xa na arte, por exemplo, en Alemanha na época de Weimar, pero tamén se pode ver na arte italiana, o propio de Quirico ten obras desa tensión. É dicir, tamén neso hai fórmulas que están na arte europea que la adopta de unha maneira singular nas súas estampas. Aquí vemos unha, hai bastantes, dese momento. É dicir, adopta ese tipo de tensión. Que é unha tensión que logo se irá manifestando tamén como unha tensión social e política a medida que avanzan os anos 30 e que en Europa comezan a pasar cousas moi fortes, non? O nazismo, o fascismo, e a tensión social moi aguda, e iso tamén se vai manifestar nas representacións artísticas. E imos chegar a isto. Ben, ou a isto. Que pasa aquí? Hai unha segunda gran exposición de Maruja Mallo bastante distinta. Ela comeza con un grupo de amigos, entre que está Alberti, que era noivo dela, que está moi influído por Maruja Mallo. A poesía de Alberti dese momento está moi influída por Maruja Mallo. E con outros amigos, pintores, comezan a sair a zona de arredores de Madrid, a Vallecas, e pintar e dibuixar no ambiente do que se chama a primeira escola de Vallecas. Está o gran escultor Alberto, que está, ás veces se sitúa próximo ao surrealismo, pero é un surrealismo moi singular. E tamén está Benjamín Palencia, a época máis interesante de Benjamín Palencia, e está Maruja Mallo.
E Maruja Mayo comeza a darlle a volta ao que estaba pintando. Se antes a natureza morta era a natureza viva da modernidade, agora comeza a manifestar as tensións, comeza a manifestar as tensións desa España máis escura, desa España máis negra. Como fan, por certo, algúns dos amigos, algún entre aspas, como Buñuel, ou, por exemplo, no famoso Can Andaluz, na película, no que aparece esa escaña de detritus, de formigas, de lixo, de curas, de sotana, todo aquel ambiente tétrico, ¿no?, que aparece nesta... Entón, esa a versión disto é a serie que chama Cloacas e Campanarios. Cloacas e Campanarios. E cando lle preguntan por que pinta cloacas, ela di que tamén as cloacas teñen dereito a ser pintadas. É dicir, por que non vai pintar? Podes pintar o limpo, pero tamén podes pintar o sucio. E obviamente aí comeza a haber un sentido no tratamento destes temas distinto. Ela, non vou repasar a biografía dela con detalle, simplemente, senón non falaría do que me interesa máis que a súa obra artística, pero ela, xa chegada á República, pide unha bolsa de ampliación de estudos para ir estudar escenografía a París. Está moi interesada a escenografía, en unha época que traballa con algúns escritores, entre eles Alberti, en temas que algún se concreta en outros non, de escenografías teatrais, está interesada niso e vai a París con esa finalidade de estudar escenografía, pero vai con outra finalidade, que non é nada para Maruja Mayo e quere facer unha exposición en París. E vai a facer nunha galería de primeira división, non en calquera sitio. Expón na Galería Pía, que é unha galería na que está expondo o núcleo do surrealismo da época, é dicir, un sitio de moda e importante no momento, e fai unha gran exposición nesa galería que ten moita repercusión e presenta este tipo de obras que leva feitas, está 11 meses en París, leva este tipo de obras feitas en Madrid e leva a París. Unha delas é comprada por André Breton, que a mantivo na súa colección ata a súa morte. Paul Eluard fai unha crítica tamén e di que quere comprar, pero que non ten dinheiro para comprar. Estamos falando de Paul Eluard, bastante novos todos, e que por lo tanto ten unha enorme repercusión a exposición dela en París. Este tipo de obras pertencen a ese momento. É como darlle a volta ao que estábamos vendo, non? É dicir, todo aquel mundo que aparecía con imaxes brillantes, lumínicas, de esperanza, aquí aparece máis desolada, obviamente. E aquí a natureza morta é no sentido literal. Se o vemos, literalmente. Este tipo de figuras espectrais. Isto é o que fixo que se asociase a súa figura ao surrealismo. A ese surrealismo que ten que ver con Can Andaluz, de Buñuel, que ten que ver con ese ambiente, Buñuel Dalí, que tamén con certa obra de Alberto, o escultor, o que está facendo Alberto en Madrid en ese momento, tamén hai unha obra que está con outras tonalidades, máis terra, en Alberto, que ten que ver con este tipo de obra. É dicir, que esa fixo que os surrealistas captase a atención dos surrealistas. Non porque ela tenese escrito o grupo surrealista, nin que fose literalmente unha surrealista no sentido da descripción de grupo, pero sí chamaron a atención e foron como os surrealistas, e sobre todo André Breton, era bastante esponxe, rápidamente o que interesaba, rapidamente asimilaba. O curioso é que ela logo revisa as súas opinións décadas despois do que é a súa obra, e gustalle a Maruja Mayo xa maior situarse como surrealista, porque queda moi ben, pero iso é outra historia distinta, o que é a historia da arte no momento. Ela, no momento, non se sitúa cos surrealistas. Ela, cando volve a Madrid, non vai facer pintura surrealista, literalmente, ainda que poida haber certa influencia. Que ocorre? Probablemente, en París, nesa mesma galería, ela coñece a un gran pintor que a duplicaba en idade, que era Torres García, o pintor uruguayo, que tiña uns 60 anos daquela, ela tiña 30 escasos.
que logo se instala en Madrid. De Torres García, que é un pintor que estaba completamente oposto ao surrealismo, naquel momento en París ten un grupo que se chama Cercle Carré, Círculo Cadrado, que é un grupo antisurrealista, de carácter constructivista, e ademais programáticamente antisurrealista. E Torres García expón nesa mesma galería na seguinte exposición de Maruja Mayo, a Galería Pierre Cloet, de un marchante moi coñecido. Entón, e curiosamente Torres García instálase con toda a súa familia en Madrid despois. E Maruja Mayo e outro grupo de artistas que viven en Madrid, cando regresa, circulan alrededor de Torres García, que é un artista que moi dado a crear escola e a pedagogía e a núcleos de estudo, mas era moito máis vello. E entón, ela vai tender a un tipo de formas distintas. Ben, antes de nada, estas fotos que son moi coñecidas, estas fotos hai que entendelas vinculadas ao anterior. É dicir, isto é isto. Son como casi como fotografías performance, diríamos hoxe, porque ela é parte, pero a foto, ainda que ela non foi a que pulsou, que foi o seu irmán, pero a foto é dela. É dicir, está construindo esas naturezas mortas, que se tétrica España que aparece aí de Cabeiras, é a mesma España que está nos cadros dese momento, é dicir, claramente, non? Ben, pero seguindo o fío do que estaba, isto é o mesmo, a exposición que hai, isto é un caderno moi próximo a iso, máis próximo ao surrealismo. E isto é un Picasso, para ver o que estaba pasando nese momento. Picasso dese momento, non un Picasso do 32, 30, no mesmo momento. É isto, Maruja Mayo, estaba dibuixando. O Picasso que está, bueno, máis próximo, que quiso ser captado polos surrealistas, pero non se dixo captar. Ben, entón, a evolución da súa obra na parte final do período anterior ao comezo da Guerra Civil é distinto. E de alguma maneira ten que ver con esa volta a mentalidade, pero distinta. E está influída por lecturas de carácter xeometrizante, teóricas, e está influída por esa concepción do estructural e xeometrista que ten que ver con estéticas como que defendía Torres García e ese tipo de constructivismo. O que ocorre que é figurativo e ao servizo de ideas. Veremos. E Maruja Mayo vai elaborar, por tanto, un tipo de pintura con case vontade muralística, diríamos, pero que vai cada vez tendendo a un posicionamento de carácter social que ten que ver coa tensión da época. É dicir, aquí esas espigas que ela logo explica en ocasións, non están vinculadas a unha posición de clase, de defensa de sectores populares e traballadores, esas espigas que saen, iso que ela conta de que ve aos manifestantes do 1 de maio que reivindica queremos pan, non? E aparecen o pan saindo das mans, non? Esa conquista do pan, tamén dos teóricos anarquistas, non? Esa conquista do pan está aí na pintura dele. Non son murais, pero parecen murais. Pero é un tipo de pintura que está aparecendo nese momento con carácter social que nun momento de lo que chama alguna profesora, recordo de unha exposición francesa, un tempo ameazador. Ese tempo ameazador que se acaba representando no arte, que é o tempo do ascenso do nazismo en Europa. Ese tempo ameazador, a resposta tamén é unha resposta social a ese mundo. Este tipo de obras son de finais do período de antes, 35, 36, antes de que comece a Guerra Civil. É dicir, vai elaborar un estilo que con esa vontade claramente muralística, que non son murais, é dicir, algún deles está en institucións, o anterior está na Reina Sofía, na actualidade, este sigue sendo propiedade privada, creo, pero que teñen esa vontade clara e que acaba, ela explica moi ben, desde unha perspectiva de que é o último 1 de maio antes do golpe militar de Franco, do comezo da Guerra Civil, non? Que ve uns traballadores que veñen a manifestación a Madrid desde fora, non? E que di, que queredes? Queremos pan, non? E levan un pan na man, non? E ela pinta as espigas, non?
para representar esa idea. Ben, eso é a estética coa que ela chega a Galicia en 1936. Sabemos, ben coñecido, que Maruja Malla está en Galicia cando se sublevan os militares e cando comeza a Guerra Civil. Está en Beluso, no grande 36. En Beluso, con algúns amigos, entre eles con un dirixente do POU, que se chamaba Fernández Mezquita, que era amigo dela, que vinieron xuntos. Ele viña como misión, ademais de pasar as vacacións, política de facer un congreso do POU. A maioría dos militantes trotskistas do POU en Galicia foron asasinados, que non eran moitos, este estivo preso, logo salvou a vida, pero non se volveron ver nunca. Maruja Malla estaba ali, no ambiente que está no núcleo de Bueu, Beluso, está Xoán Carballera, alcalde de Bueu, que foi asesinado, que era escritor, é dicir, coñece ese ambiente. Ela elabora un caderno de debuxos, que que coñeceu como Caderno de Galicia, de Bueu, no que ela colle personas que están na mesma línea, pero colle sobre todo elementos do mar, neste caso, porque é o que ve ali. Figuras masculinas e femininas un pouco xenéricas, como vemos aquí, e con representacións de elementos populares, dos aparellos, os peixes, e que sempre con esa concepción moi medida, que decíamos que procede dese constructivismo que víamos. Este caderno, moi interesante, aí vemos rizóns, etc. Todo este tipo de representacións de aparellos que ela vai utilizar logo na súa pintura durante xa o período do exilio. Vai usar estes temas que recolle aquí. Ben, estes son claros xa na América, do exiliado. Ela marcha, ela escapa. A ver, ela en principio está en Bueu, comeza a guerra, vai a Vigo, onde están os seus tíos, está en Amadores, nunha zona de Vigo, que daquela ainda era concello independente, está en Amadores, nunha casa dos seus tíos, e cando pode, en xaneiro, marchan, legalmente, sin problema. Ela mesma se presenta ás autoridades fascistas porque ela fora profesora. E entón, dice, estou desplazada noutro sitio, presentamos as autoridades para evitar calquera problema. Estou aquí, non me escapo de ninguén. Non? Está documentado eso. Pero, no xaneiro, marcha con un convite para a Argentina no volve. E ali, ademais, deixa moi claro iso, porque aos poucos meses publica un texto tremendo sobre a represión, que se publica en Barcelona, pero que ela manda desde América, no que fala dos asesinatos de Xoán Carballera, de mariñeiros de Bueu, fala dos asesinatos de Alexandre Bóveda, por exemplo, todo iso sai. Ben, e fai este tipo de obras, volvendo ao fío. Este tipo de obras procede os elementos de aí, pero teñen esa monumentalidade e ese aspecto de clase que aparecía un pouco xenérico, que aparecía nas pinturas como a dos cantos das espigas que víamos, non? E tamén enlaza con todo ese mundo que decíamos da nova muller, no sentido de creación dunha muller, neste caso xa potente, desde a perspectiva tamén social, dominante, posicionada, moi hipercaracterizada aí nesas mans e nesa maneira de expresar, non? Con esa clara vontade de unha lista. Ben, este tipo de obra ten bastante, desde o meu punto de vista, afinidade coas que fai o fotógrafo Xosé Suárez, que está con ela e cos seus amigos en Bueu nos mesmos días, facendo a serie de fotografías de mariñeiros que estiveron expostas aquí hai poucos meses. Ten moito que ver con iso. Eu intuíno, cando vin xuntos dese proxecto que falaba de diáspora, vendo as obras dun e outro, de repente dixen, aquí pasa algo. E efectivamente o que pasaba é que había unha afinidade profunda de maneira de traballar. Suárez traballa tamén con esa técnica da nova objetividade fotográfica, neste caso. Por certo, Fran Ro, aquel que xa quedou no principio da conferencia, era fotógrafo da nova objetividade, e con ese tipo de planimetría que ten que ver con isto. E que se ve, este é o primeiro cadro que pinta Maruja Malla en América. Son os temas de Bueu, os elementos de Bueu, con esa monumentalidade case de sacerdotisa, non? Que parece unha dama de Elche, pero con elementos
galaicos, non? Está, e que esa ofrenda que aparece aí, que é claramente de clase, posicionándose de maneira moi marcada. Vou apurar un pouco porque quería tampouco cansar na conferencia e asustarme o tempo. Ben, este tipo de obra procede de aí, formalmente, os elementos formais, pero que procede do anterior, obviamente, desde o punto de vista da concepción, que la xa tiña moi sólido. Isto é o que decía isto. Comparamos isto con esas fotos de Suárez co que acabamos de ver, non? Con isto. Ben, efectivo, ou este tipo, cos debuxos do cada. Ben, en América que pasa? E a última parte, non vou entrar xa nas peripecias vitais dela de volta do exilio e da etapa final dela, que para min é fundamentalmente biografía, como historiador de arte xa me interesa moito menos. Interésame como parte da súa figura, pero non no que quería contaros, non? Pero, se logo hai alguna curiosidade, podemos comentarlo. En América, ao principio, a súa obra deriva do que estaba facendo tanto en Madrid como en Galicia, que vimos, non? Pero, despois, ela non se paraliza, como pasa ás veces cando artistas quedan deslocalizados, non? Sino que intenta adaptarse a unha nova realidade. E esa nova realidade ela resolve de dúas maneiras. Unha é adaptándose ao contexto americanista, que se podía intuir vendo o que ela facía antes, que non ia ter dificultade de adaptarse, e faino, creando uns modelos de figuras que son casi como máscaras, pero ao mesmo tempo son como arquetipos que superan os prototipos étnicos convencionais, coas figuras femininas extremadamente potentes, que superan ese tipo de representacións. É dicir, faino dunha maneira extremadamente original, pero adaptándose a un contexto, sobre todo nas primeiras décadas, nos anos 40 e mesmo a principios dos 50. Logo, a súa obra esmorece, pero esa é outra historia, xa persoal, e que tamén vai ter dificultade para asentar a súa figura como artista nun contexto moi distinto e no que pasa de moda este tipo, que é o que ela di cando chega a Madrid no ano 61, que di, eu cheguei a Madrid, non me coñecía ninguén lle interesaba nada o que facíamos nós, e as galerías estaban cheas de pintura informalista, decía ela, que a máis franquista das pinturas, decía. É curioso comentario, non? Que sería outra cuestión. Podíamos explicar o comentario, poderías explicar por que ela di que a pintura informalista é franquista, porque, obviamente, a pintura informalista chega ao contexto español nos 50 vía embaixada norteamericana. Ainda que os artistas non sexan franquistas, porque Millares ou Saura non eran franquistas, pero ela tiña a súa parte de razón no comentario, digamos. Pero, en todo caso, antes disto está iso. Devolvendo ao fío. En América ela adaptas a realidade americana, pero de maneira creativa, creando un tipo de iconografía extremadamente singular, que vemos aquí. Este tipo de obras. Que son espectaculares, que son a última grande etapa da súa obra, junto con alguna obra mural, de unha enorme potencia visual que ela desenvolve nos 40, e claro está no Museo Pontevedra. Ou este tipo de obras. Esta obra é da colección desta institución que hoxe nos acolle, e que estivo hai pouco nun proxecto que se chamaba Fronteira Infinda, aquí en Santiago, que comisariei afortunadamente, e que coloquei para destacar moi ben esta obra dentro do contexto da arte galega en América, feita en América, non? Que era o xeito daquela exposición a partir das coleccións desta institución de a banca, non? E da fundación. Este é da fundación, aí é da fundación, claro. Pero que recolle moi ben ese tipo de síntese superadora de algo que en aquel momento ainda estaba moi actuante, que era o racismo, que en contra destas obras son da Segunda Guerra Mundial, no contexto do nazismo, todo eso, superando todo ese tipo de a priori étnicos na época. Ben, estas obras son ainda de América tamén, que teñen que ver con esos modelos que víamos antes,
ou esta obra dese momento. Tamén outras que non trouxen aquí, que eu creo que son, a mí non me parecen tan estimulantes personalmente como son as máscaras, algunhas moi coñecidas, están nas coleccións galegas dese momento, que tamén son interesantes por outro motivo, porque la colle a máscara vinculada a certo etnicismo de grupos americanos, é dicir, que se, por exemplo, os afroamericano, brasileiro, americano, ou outros grupos, e utiliza este tipo de máscaras que proceden inspirados xa na tradición utilizada pola vanguardia histórica en Europa moito antes, non? Todo o mundo sabe o papel da máscara africana no nacemento, por exemplo, do cubismo, pero que ela utiliza no sentido americanista, nestes mesmo sentido, é dicir, de representacións de elementos que teñen que ver con a nova realidade americana, que ela se adapta moi ben, ata que logo a situación varía para ela tamén, este tipo de obras tamén, que fai ela que cando descobre o Pacífico, non? É dicir, ese tipo de pinturas de conchas, etc., que estas son do mesmo estilo. Ben, que pasa despois? Se alguén ten interés, comentámoslo, non quería acabar. Eu creo que a obra de Maruja Mallo, potente para a historia da arte, acaba nos anos 50. É dicir, logo hai obra que se pode ver por aí. Eu creo que é unha obra que xa non ten a entidade e a potencia que ten a obra de Maruja Mallo durante casi 40 anos, que son moitos anos. É dicir, desde mediados dos 20 ata finais dos 50. É dicir, hai unha obra de Maruja Mallo moi potente. Logo, a obra final de Maruja Mallo, eu creo que é biografía dele. É biografía e, por lo tanto, obviamente, como se trata de unha figura moi importante, creo, para a historia da arte, dentro, no contexto non noso, sino no contexto europeo, creo, lógico que se xa obxecto de interese biográfico, o mesmo que pode ser obxecto de interese de estudo, pero a mí particularmente non me parece que lle faga mérito a grande figura que intente hoxe presentar desde a perspectiva do que é o seu papel dentro da historia da arte. Moitas gracias.